Sesión extraordinaria do Pleno do día de hoxe empeza o orden do día ca ratificación da ausencia da sesión. A ratificación da ausencia da sesión é debida a que, bueno, ainda que foi con un retraso presuposto, porque a intervención tardou tempo en elaboralo, e agora xa para poñer en marcha, evidentemente necesitase canto antes, porque xa estamos a mediados de ano. Esa é a ausencia da sesión. Quen está en contra? Quen se abstén? Que se abstén en contra? Tres votos en contra. Volvo a repetir. Porque dixen en contra, nadie levantou a man. Volvo a repetir. Quen está en contra da ausencia da sesión? Quen está a favor? E o segundo punto do orden do día é a aprobación da resolución das alegacións do orzamento 2024, aprobación definitiva do orzamento municipal do Concello de Abegondo do exercicio 2024. Aquí hai dúas alegacións. Unha é dun membro da corporación. Dáse palabra para a española? Ten a palabra. Vamos a ver. Antes de empezar, eu quero facer unhas aclaracións. Apelo ao espírito democrático do que tanto fala o alcalde. Espero que me deixe rematar a miña intervención, non como no pleno anterior. Por favor, cíñase ás súas alegacións. Voume teño escrito ceñir. aquí, se non leo a seu. Cíñase ás súas alegacións, por favor. Por favor, simplemente. As súas lerias, eu xa as levo escoitado moitas veces, incluso falar para sordos e para mudos. O que vostede queira, pero, por favor, cíñase ao que é o orden do día. Iso que yo pido e yo rogo. Por favor. Como iba dicindo, eso, que espero que me deixe a acabar a intervención. Con respecto ás alegacións, non entendemos moi ben a urxencia, porque isto debería ser urxente en decembro de 2023. É certo que vostede tira balóns fora e botalle toda a culpa ao equipo de intervención. Eu supoño que a parte política terá algo que dicir ao respecto, no que é a elaboración dos orzamentos do Concello. Non creo que só sea intervención quen inflúa neso e quen este adiando os prazos. Eu entendo que lles corra a empresa, porque supoño que terán algunhas datas que teñen que cumplir. Por favor, cíñase á alegación. O tema da urxencia se tratou, foi debatido e aprobado. Cíñase á alegación. O tema da urxencia non foi debatido, foi simplemente sometido a votación. Bueno, pois como iba dicindo, xa van 6 meses que pasan este é o primeiro punto da alegación, non me estou... Eu, se quere, leo a eu. Cíñase, por favor, á alegación. Volvo a repetir. Señor secretario, temos que facer a intervención como marque o alcalde ou podémola facer como o grupo político queira? Vostede pode intervir e defender a súa posición política, efectivamente, como considere. Pois se o alcalde ten a ben deixarme defender a miña posición política... Remate, por favor, home. Remate. Bueno, pois o que íbamos dicindo, que xa van 6 meses de orzamento adiado. Ademais, non entendemos o porqué, porque o PP ten maioría absoluta neste Concello, co cal non tería ningún problema en ter os orzamentos en tempo e forma. Tamén observamos, tendo en conta alegacións que presentaron, a outra alegación que presentaron, que hai un problema a nivel laboral bastante importante no Concello. Bueno, xa sabemos que non hai plan de igualdade, non hai protocolo anticoso, non hai plan de diversidade, nin rexistro retributivo. Polo cal, eu penso que o Concello debería empezar ter unha posición de diálogo cos traballadores e as traballadoras para chegar a acordos e que non teña que intervir Inspección de Traballo ou mesmo os órganos xudiciais. Ademais, dende o Concello, visto a alegación que presentou o traballador que hai no Concello, deberíase facer un cadro de funcións para ter que cada un dos traballadores teña claras as funcións que teñen que facer e non estemos agora con isto de se eu fago máis funcións, se eu fago menos funcións, ou isto vai ca titulación que teño eu ou non.
Tamén, desde o BNG, facemos ou intentamos facer... A ver, en parte damoslle razón á intervención en canto a que, ao mellor, as alegacións non se encadran exactamente no que marca a norma. Non estamos de acordo en todo, pero, bueno, sí en parte. Pero, bueno, tamén é certo que a única maneira de poder dialogar con este goberno, de presentar algúns tipos de alternativas que van aí nas alegacións, é a través de utilizar todos os medios que son necesarios. Hai unha serie de proposicións que facemos que veñen recollidas, que son ou recollen mocións que xa se presentaron en pleno e que non aparecen en orzamento. Por iso creemos que deben ser tidas en conta. Agradezolle ao alcalde a comprensión e que me deixase intervir. Non teño nada máis. Moitas gracias, don Blandino. O Xoe quere dicir algo? Vamos a ver, simplemente por unha cuestión de un matiz. Que saiba vostede que nos aquí temos un RPT, cada traballador ten asesinadas as súas funcións, vaise modificar a RPT en xeral e volverán a ter cada traballador as súas... Simplemente por aclararlo. En función das dúas alegacións que se presentaron e visto os informes da intervención nos que se nos dice que se procede desestimar a reclamación presentada polos dous en función por non axustarse aos motivos previstos no artigo 170.2 do texto refundido da Lei de Facendas Locais. Por lo tanto, visto o informe da intervención, evidentemente propónse desestimalos ao 100% porque non se asustan ao establecido legalmente. Non vou entrar no fondo da cuestión porque non há motivo, dado que é ilegal presentar estas alegacións do xeito que se fixeron, porque son moi claras o texto refundido das facendas locais para que se podan presentar as alegacións. Por lo tanto, con respecto ás alegacións, máis a aprobación definitiva... É conxunto, non? Non procede. É conxunto as alegacións. As alegacións, mire vostede, polo que dice a intervención e os técnicos do Ayuntamiento, non se axustan ao modelo que di a lei, ou non se axustan ao modelo, non se axustan ao que se pode presentar, están fora da lei. Calquera das dúas, e, polo tanto, non hai motivo nin para separarlas nin para non separarlas. A moción de José Rivera. Vamos a ver, eu non sei, secretario, tú dirás. É que non é unha moción. Non é unha moción. Son dúas reclamacións e propónse a súa desestimación de ambas reclamacións. Que non há lugar a debatilas. A quenda de palabra é única. Deixouse ya el que... Turno de palabra, para que? Coño, pois se quería facer alguna aclaración. Eu deixei a vostedes falar no turno que lle corresponde. Eu deixei falar, non quixeron, non é un problema. É dicir, estamos falando de que o punto de orden do día é desestimar as alegacións porque non há lugar e despois a aprobación definitiva do tal. Ao señor Blandino, que el presentou, como está presente, é un membro da corporación, deixese defender a súa, como ben dicele, en un Estado democrático, pois hai que deixar defender a súa alegación. Non há lugar, porque non se pode facer, pero ten todo o dereito, podese equivocar, pero ten todo o dereito a falar e dicir o tema. A partir de aí, simplemente se somete as alegacións a votación, e máis a aprobación, vai todo xunto, non se pode separar unha cousa da outra. Ou é así, non é así, secretario? Que as reclamacións, salvo que houbera algunha que fose posible estimala, o habitual é desestimalas todas xuntas. A quenda de palabra e o debate é conxunto. Venga,
Perdón. Votos a favor, e máis en contra das alegacións e máis da aprobación definitiva do presupuesto? Votos en contra? Perdón. Votos a favor das alegacións e máis da aprobación definitiva? Se é a favor das alegacións, non é a aprobación definitiva. É a favor da proposta que ven aquí, que é desestimar as reclamacións e a aprobación definitiva do orzamento. Por eso que digo o secretario. Quen está a favor? Estamos a favor. Estamos a favor de desestimalas e aprobalas. Quen se abstén? Quen vota en contra? Teña 3 votos en contra e o resto...